Non che parece que os cativos este ano están un pouco pasados? Eu vexo os cada ano máis tolos. Vai a parvada. Nós non éramos así. Non oíchela que leou antes esmirrado, o das pencas? Hugo. Hugo, sí. Non oíches? Non. Pois é increíble. Sabes que fai espiritismo, non? Tamén facíamos espiritismo, nós. Xa, pero el non o fai cun vasiño nin nada diso. Entra en transo. E os espíritos falan a través del. Veña, meu. Sabe o todo o mundo. Eu non o vin, pero... Fará teatro. Que non, hostia, que fala linguas mortas. Mira que sodes ben parvos. Por qué? Como sabedes que non está finxindo? Estricoínsma, proyonosti, carratágmala. Eu que sei, eu non sei idiomas. Díxomo Virgi. Pois vaya. Que pasa? Vaslle facer caso a Virgi que di matar un paxaro de 2 tiros e que non é capaz de pelar unha pataca. Porque é moi despistada. Pois é máis parva que a Pichote. Destas cousas sabeche moito. Sí, un montón. Tanto ten. A cousa é que Hugo entra en transo e é medium. Oe, e ti por que defende sempre a Virgi? Eu non a defendo. Non, home, di que non a defende. Tampouco é para pasarse tanto con Se ela. te gusta non tes por que avergonzarte, A min non me gusta. Está feita... A min non me tes que explicar nada. Vasme deixar que che conte o de Hugo ou non? Veña, conta o que queiras. A ver se é verdade, hostia, e calas. A historia é que Hugo entra en transo e fala coas voces dos mortos. Pois por min como se amenea. A todos os demais tenos atemorizados. Por iso fai, ou ti que crees? Téñenlle medo co esmirrado que é. Non ve lo que che digo? Sabe lo que fai? O fillo de puta ameaza aos demais nenos con dicirlles cando lles van morrer os pais. En serio? Que cabrón. Pero o increíble é que outro día dixo yo Jonathan. Quen é Jonathan? O indio limeño, o adoptado. Ah? E claro, conforme yo estaba dicindo, deuse de conta de que súa nai xa estaba morta. Viuno, imagínate que se montou. Dixo yo el? Con 2 collóns, colega. Quedou en transo e a boca falaballe soa. Carallo, é increíble. Tivémolos que separar porque o indio case o mata. E como sabía o cabrón que a nai do indio xa estaba morta? Non o sabía, meu. Viu que a nai dele estaba morta e xa está. Se cadra viu os pais adoptivos cando trouxeron ao campamento e deuse de conta. Hugo chegou despois. Pois, de alguna maneira... Iso tanto ten, meu. O máis increíble foi onte. Non imaginas, unha nena pediulle falar co pai que lle acababa de morrer. A filla do militar? Esa. Hugo concéntrase, entra en transo e comeza a berrar como un rufián. Por qué? Porque o espírito do pai non atopa descanso porque donou o fígado. Hostia, non mamoles. Xuro, cho meu. Sei que berraba como un condenado, como se lle estivesen arrancando o fígado a él. Lería no xornal. Que dis? Ten 8 anos. É que non dis que cada ano son máis raros? Xa, pero non creo que lle interesen as noticias dos bombardeos en Yugoslavia. Eu que sei, se é capaz de facer que fala cos mortos, é capaz de calquera cousa. Viches como debuxa? Non. Pinta a xente con aura, colega. Con aura? Sí, con aura. Pinta a quen sexa e rodea dunha cor ou de varias, da cor da aura do que sexa. Anda que non ten conto. A Virgi acertoulle coas súas. Virgi fixo unhas fotos da aura hai pouco. E as cores eran as mesmas, lila e verde. Virgi fai fotos da aura? Sí. Estades tolos. Meu, Hugo fala cos mortos, adivina o futuro e ve a aura. A min importame un carallo. Por que non fala a prova? Que prova? Hostia, que prova vai ser? Chamalo e dicirlle que te poña en contacto con algún morto. Ti toleaches ou? Que pasa, dache medo? Pero que di, se decata de que o estou poñendo a prova, saime con algunha lingua morta para non metela zoca. Fai a prova, home. Xa, un día destes. Oe, tía Virgi... Non cambies de tema, anda. Fodiches con ela? Fodiches con ela. Pero que burro es, meu. Ui, vostede perdoe. Como puiden pensar iso, ti mantendo unha relación sexual? Estás moi gracioso cando morres coa envexa. Envexa? Pois se non é envexa, non sei que carallo é. Como vou ter envexa de que che faga as beiras unha foca en celo? Pois non o sei, ti saberás. O caso é que che estou intentando contar os disparates dos nenos que temos no campamento e ti non quitas da cabeza a Virgi. Que eu non a quito da cabeza, pero que dis? Non a quitas da cabeza. Se non fas máis que falar dela entre parvada e parvada. Ti sei que dis parvadas, colega. É como se te tivese embruxado. Pois con ela polo menos podo falar. Posuído? Tente posuído, Benito? Anda, confesa. Ti sei que estás posuído. Home, por fin sorrís. Fixacheste nas 2 nenas que leva Hugo sempre detrás. Que leva 2 nenas detrás? Sí. Eu sempre o vin con esa que é superdotada. Sí, Estela del Pilar. Ten un cociente intelectual de carallo. Queren a levar aos Estados Unidos porque sei que anin os nenos americanos. Pois con iso económeteno todo, porque é algo virolla. E non te fixaches na outra nena que vai sempre con eles? Non, só vin con ela. Sí, home, Mari, unha louriña que non di nunca nin mu. Ah, sí, esa tan guapa cos ollos azuis tan grandes. Esa. A que se parece a Michelle Pfeiffer. Esa. Pois é un transexual. Anda, Que sí, home, que é verdade, que é un transexual. Como vai ser se só ten 7 anos? Pois naceu así e xa está. Ti queresme facer parvo. Se por iso che dicía eu que os nenos cada ano están máis pasados. Que non, hostia, que non pode ser. E non che estou dicindo eu que sí. Como vai ser transexual? Pois Pero, operada? Non, home, operada non, ten que esperar a ser maior de idade. Como carallo se pode saber iso sendo tan nova? Eu creo que está claro, non hai máis que vela. A calquera neno que lle poña saias... Sí, ponlle ti unha saia ao indio limeño. Ela é a nena máis nena do campamento. Pero naceu con pito. Naceu con pito como ti podías nacer cunha verruga na fronte. Por que dixaches iso? Que pasa? Por que dixaches que é como se eu nacese cunha verruga na fronte? Quen fixo este debuxo? Quen ia ser? Hugo. Por que me pintou esta verruga? Iso mesmo dixen eu. Dixo que naceras con ela. Pregunteille se quería dicir que che ia sair cando foras vello, pero díxome que non, que naceras con ela. Cresme agora? Hostia, que medo. Quitaroncha cando eras pequeno, non? Sí,
Ves como Hugo ten poderes. Será fillo de puta. Non é ningún fillo de puta. É un neno con poderes. Xa, é Estela del Pilar superdotada e Mari transexual. Pois sí. Está che boa na Xa ves, por iso che dicía eu E os pais de Mari que tal o levan? Moi ben, lévano bárbaro. Non ves como vai ela, como unha princesa. É a nena máis nena do campamento. Non serán eles un pouco raros? Que dis, meu? Son dous pais bárbaros. Tiveron unha nena con xenitais de neno e souberon o ver desde ben cedo. E se ten xenitais de neno, por que carallo non ha ser un neno? Pois porque é unha nena, eu que sei. Se cadra estanlle facendo unha putada ao pobre rapaz. Cagüen, xa lle estás chamando rapaz, non se che pode dicir nada. Carallo, se naceu con pixa. Iso tiverra ben para que o saiba todo o campamento. O mellor é o que necesita o pobre rapaz, sabe lo que están facendo con el. Non lle chame rapaz, e aínda menos pobre rapaz. Ese xa está feito a que lle chamen cousas peores. Mira que és burro. Que non, home, que non me parece ben. Di Iso que é un crime. Como lle poden estar facendo iso a un neno de 7 anos? Dalle, que non é un neno. Non ten pixa, pois é un neno. Analizarían os cromosomas, ou eu que sei. Mira, se ten pixa é un macho ata que se demostre o contrario. Que a pixa non é todo, Que hostia. a pixa non é todo, falas como os maricóns. E ainda a ser verdade que... A ser verdade o que? Nada, a mí ni me vai, ni me ven. Tío, home, non sexas cobarde. Non teño nada que dicir. Mira, por fin dixachas algo intelixente. Así que un transexual con 7 anos, un neno paranormal e unha virolla superdotada que se chama Estela del Pilar. É a hostia. Xa ves, o que eu che dicía. É que raro, non? Que este ano non haxa ningún neno coa sida. Ou sí que o hai? A min non me preguntes, eu non sei nada. Veña, meu, que ti sábelo todo. Pois daquela é que non o hai. Non te creo. Pois mira que ben, xa ves canto me importa. Que pasa, meu? Non confías en min? Non é por iso, pero xa que mo preguntas, por suposto que non confío en ti. Entón, sí que o hai. Pois se ti te empeñas en pensar que sí que o hai, eu non che vou demostrar o contrario. Anda, dime quen é. Que non hai ningún. E se houvese que, xa me chegou coa Carmanches o verán pasado. É que o verán pasado non che tiña nin idea. Pois nada, non te preocupes, porque este verán non hai ningún. Oe, mira, Que? eu voucho preguntar de boas maneiras. E ti, se queres, contéstasme. E se non, non me contestas. Pero ti és maricón, verdade? Eu... supoño que son bisexual. Xa, bisexual. Que pasa? Tes algo en contra? Eu, non, home, que había ter? Ah, Cada un fai co seu corpo o que quere. iso mesmo digo eu. Pero Pero que? que xa me podías avisar. Benito, que levamos 4 veráns compartindo a tenda. É que? Non Non, pensarás... se eu non penso nada. Pero, meu, a xente A xente que? tanto ten. Vasme obrigar a dicir cousas que despois... Que cousas? A ver, explícate. Home, que o teu, se non cortas de raíz, vai a máis. O que? Non me veñas con lerias. Agora dis que és bisexual porque lle tocache as tetas a Virgi. Pero os bisexuais acabades sendo máis maricóns que un pombo coxo. Vaya merda, home. Eu respétote, somos amigos desde que éramos pícaros. Pero cando che dea por foder con todo o que se che poña por diante... Pero ti... Non mamoles, os maricóns acabades sendo moi putas. Que vai pensar a xente destes 4 veráns que pasamos na tenda? Ti és un imbécil, meu. Non, se ao final aindaste los collóns de cabrearte comigo e todo. Vaite cagar, home. 4 veráns, case nada. O que se tiña que cabrear era eu. Pois vai para outra tenda, pero déixame en paz unha vez. Oe, e a min porque me tivo que pintar ese fillo de puta aura de cor rosa? Ti de que cor a tes? Amarela. Ah, menos mal. En fin, ata mañá. Ata mañá.